Boas noites, un mes máis directo de Bibliomancia. Boas noites a Moura Bella, unha das primeiras en comentar, super puntual. A ver, vou meter a música de fondo así despaciño. Así. Non moleste moito, xa me decides vos se molesta moito ou non, pero así dá un pouquiño de ambiente, non? Que tal? Espero que estedes ben e tranquilos nesta noite, non sei se podemos chamarlle así, noite de ánimas. Eu tive un día atarefado entre flores e visitar, bueno, Campos Santos, un día como os de sempre, o 31 de outubro para min, que ás veces a celebración pode ser así de sinxela, cumplir coa tradición familiar xa é abondo, sobre todo cando tens que facer moita ruta. En fin, sei que vos debo a Bibliomancia de outubro por escrito, que non o fixen, xa o sei. Pero bueno, pillounos así o toro, así que imos a Bibliomancia de novembro. Penso que vou a comezar xa sen máis dilación. Como sempre nestes directos de Bibliomancia utilizamos 3 libros dos que extraemos unha frase ao azar e a partir de aí intentamos compoñer unha idea xeral de como se nos vai a presentar o mes, tamén en relación a como os outros directos de Bibliomancia e tamén a como se nos foron presentando os meses. E bueno, é un exercicio colectivo, que é dicir, non tedes por que sentirvos totalmente identificados coa maneira que eu teño de interpretar, vos tamén podedes extraer as vosas conclusións, vos sodes coñecedores do vosso mundo e como que vai saindo pode encaixar ou non. Así que, bueno, é como un xogo colectivo. E, bueno, ao final do directo, como moitas outras veces, pois temos por aquí o oráculo de Kuan Yin, que tamén o sacarei, e probablemente o Lenormand, que tamén o teño por aí, e, bueno, xa veremos como se nos vai presentando. Así que, nada, sen máis dilación, estos 3 libros que nos acompañan sempre, o Dicionario de Lingua Galega Escolar, meu, que teño usado moitas veces para a bibliomancia na miña xuventude, así que por iso ten que estar aquí. A Ilíada, ui, vese moi queimado pola luz, non? Pero non o vedes así. A Ilíada e, bueno, esta sempre saco ao final, a Biblia, que é a miña nácar colunga, en realidade son todos libros do instituto, agora que me decato. Estiven pensando en se sacar os Upanishads, xa que os teño por aí, pero para o seguinte directo, se vos apetece. Se non vos apetece, pois nada. Esta é cuestión de explorar libros e ver con cal conectamos máis, non? É que teñan un pouco de variedade temática. Home, claro, se queres consultar só sobre o amor, xa escolles libros de amor, só depende, non? Depende do bibliomante. Eu teño esta escolla así un pouco peculiar. E, bueno, pois do primeiro libro do Dicionario de Lingua Galega imos a extraer a palabra clave que nos vai a dar o sentido global de toda a lectura. Espero que non se me complique tanto como a última vez. A última vez repasemos, na Bibliomancia de outubro tiñamos a palabra pompa, pomposo, era un pouco difícil de interpretar, burbullas de xabón, pompóns, despois estive investigando sobre os pompóns, por certo, pode ser que foran remates para os gorros dos mariñeiros, para que non fenderan a testa con partes do barco, o sea que cousa blanda e suave, pero para a protección. O sea que, bueno, é un pouco difícil de interpretar. Non o subín escrito, non por iso, sino porque se me botou o tempo encima. E bueno, pois en máis, collémolo o diccionario, vou pechar os ollos, darlle un par de voltas para non saber exactamente en que parte do libro estou. Teño a disposición un pouco complicada esta noite, porque en pin arriba así facendo un cuadro, pero lograrémolo.
Era que xa mareamos o libro, que non sei exactamente por que parte estou. Pois dimos máis ou menos que abro ao azar. Oi, que curioso. Vale, a palabra que saiu é barba. Andamos pola B, das burbullas. No, pompa, a última foi pompa. Es que estaba pensando eu agora en burbulla. Esquece do que dixen. Barba. Como podemos interpretar barba? Bueno, barba, definición, pelo que crece debaixo da boca e na parte baixa das meixelas dos homes ou no fociño de algúns animais, pelo que lle sae as espigas do millo, parte da cara situada debaixo da boca, sinónimo queixo, bulto que teñen as galiñas e os galos debaixo do peteiro, a barba das galiñas é vermella. Non sabía que lle chamaban así. Expresións que nos suxire aquí o diccionario: facer a barba, afeitarse, por barba, nun reparto a cada persoa, tocamos a un pastel por barba. Nas barbas de alguén, diante de alguén. Díxollo nas barbas para que o soubese de primeira man. Úsase tamén en plural, referido ao pelo dunha só persoa ou espiga. Curioso isto da barba, porque agora estamos tamén na época de recoller o millo. Bueno, hai moitas acepcións aquí das que podemos tirar. Non sei se son eu ou ti, pero hai soído doble ditais. Pois creo que, en principio, non deberías escoitar dobre. Porque teño só este micro activo e non debería estar entrando audio polo micro do ordenador. A René non llo fai. Tais ten algo aberto en... ten algo aberto en segundo plano. Estás a ver dobre. Mouravella que di o escoito normal. Vale, bueno. Que complicado, barba. Bueno, eu diría así para empezar que probablemente este mes de novembro as persoas masculinas que nos rodean van a ser moi importantes na nosa vida. Falo tanto, o sea, tanto se somos homes como mulleres, as persoas masculinas do noso ámbito parece que van ter gran influencia. Ben? Barba tamén a teñen os sabios, así que pode ser que nos veña un consello por unha persoa masculina que consideremos sabia. De certa idade, tamén. Que vos parece? Pelo que lle sae as espigas do millo. Claro, tamén se está a cortar o millo, pero nesta época, cando se corta o millo, xa non teñen barbas. As barbas están xa secas na mazaroca, así que non sei. Credes que terá algo que ver? Bueno, eu vou apuntar de momento. Barba é seguro unha influencia masculina bastante forte neste mes de novembro. Diccionario. Ui. Sí, estaba eu agora mesmo pensalo tamén. Cando vexas o teu veciño afeitar, pon as túas barbas a remollar ou algo así. Plan, hai que ir precavidos e observar ben o que temos ao redor e cando vexamos que certa xente toma X precaucións, comezar a tomalas nós. E non tardar. Ai, cortouseme a música. Momento. Esta non, esta.
Estou a tomar as notas, Temos tamén, por exemplo, esta expresión que nos suxire aquí o diccionario de decirlle unas barbas a alguén. Pode ser que haxa algo que teñamos que dicir directamente a alguén e non nos atrevamos. Pode ser que novembro sexa o mes para iso. E bueno, pasamos de libro. Deixamos as barbas por aquí. Pasamos á Biblia. Aquí na Biblia hai un montón de barbas de señores sabios. Bueno, xa se me abriu directamente, así que... Abriúseme polo Cantar dos Cantares, xusto por unha estrofa de O Esposo. Así que prometo-vos que non o fixen adrede. Así que igual isto vai de amoríos, A ver, non sei. Vamos a ler. Espera, Cantar dos Cantares, canto quinto. Sí, canto quinto. Canto quinto, capítulo 6. Capítulo 6. Canto quinto. E o esposo, isto podemos lelo inteiro, porque o Cantar dos Cantares sempre é divertido lelo. Eres, amada miña, fermosa como Tirsa, encantadora como Xerusalén, terrible como escuadrón ordenado na batalla. Aparta xa de min os teus ollos que me fascinan, a túa cabaleira rebañiño de cabras que ondulan polas pendentes de Galaad. Os teus dentes, como rebaño de ovellas de esquila, que suben do lavadoiro, todas con crías xemelgas, sen que nelas haxa nada estéril. Son mitades de granada as túas meixelas, a través do teu veo. 70 son as raíñas, 80 concubinas, e as doncelas son sen número. Pero esa única paloma miña inmaculada, esa única filla da súa nai, a predilecta de quen a enxendrou. Viron as doncelas e aclamaron, as raíñas e concubinas loaron. Non sei que extraer de aquí. Sinceramente, cada vez se me dificulta máis a bibliomancia. Pero, particularmente, interésame a min, isto para ir entrando a interpretación, interésame a min isto, que me chama a atención, porque cando estiven a preparar o directo da semana pasada de plantas funerarias, de plantas con simboloxía funeraria, non incluín unha que é a granada. A granada é o froito que Perséfone toma antes de volver con súa nai. O sea, Perséfone secuestra a Hades, leva ao inframundo, bueno, xa sabedes, Deméter emprende unha viaxe para buscala por todos os confins do mundo e finalmente Zeus ordenalle a Hades que devolva a Perséfone e Hades dalle a comer un gran de granada. E a idea é que mentras Perséfone non comera nada no Hades, ela podería volver, pero como comeu o grande granada, ten que pasar metade do ano con súa nai, metade do ano con Hades. Ese é exacto, é un alimento do inframundo. Despois, na religión católica, no simbolismo cristiano, a granada toma outra idea. Como é un froito
isto xa o vimos no simbolicor vermello, como é un froito que por dentro é vermello, ten certa significado ou certa asociación coa idea de sangue. Pode ser que tamén por iso fora froito do inframundo, a idea de sangue, xa sabes, sacrificio, Hades, e bueno, cristolóxicamente tamén, non? Entón, a granada é moi interesante por iso, pero non a puxen porque non atopei tantas granadas representadas en cemiterios, a verdade, por iso non a puxen no directo. Pero sí que anduve lendo sobre a granada, e de feito unha das referencias que máis atopei era precisamente esta, a de son dúas mitades de granada as túas meixelas a través do velo. É interesante. Bueno, pois Biblia, Cantar dos Cantares, canto quinto capítulo 6. O esposo loa a amada, describe os seus ollos, describe os seus dentes e as súas meixelas, fálanos de ovellas, fálanos de granada, fálanos de prosperidade. Que podemos extraer de aí en relación ás barbas? Creo que seguimos moi metidos na sensación no ámbito masculino, non? Aquí hai moita influencia masculina este mes. E ademais, non vamos a interpretalo só polo lado amoroso, deberíamos. O sea, aqueles que estén solteiros e que estén buscando parella, pode ser que novembro sexa un mes propicio, estade atentas e atentos. Pero, por exemplo, dentro do ámbito laboral poderíamos interpretalo tamén. Poderíamos interpretar que esa persoa sabia e masculina non só nos vai a dar un bon consello, que ademais pode ser que sexa admirador do noso traballo ou da nosa predisposición para el ou que vexa en nós certos dons que nós ao mellor non vemos. Poderíamos interpretalo así. Creo que pode ser unha maneira de facer encaixar a peza. Veña, vamos a interpretarlo así. Vos podedes dar as vosas opinións, xa sabedes, no chat, Sentidevos libres, que estásenos a complicar isto. Poderíamos interpretalo tamén non só como algo externo, se miramos cara a nós, como nos sentimos nós dende dentro, pode ser que entremos nun estadio, digamos, energético, de vibración interna, no que nos sintamos, por exemplo, máis seguros, máis empoderados, máis entronizados. Estou pensando mellor na carta do emperador, do tarot, ese tipo de arquetipo máis centrado no terrenal, no desexo, pero tamén no desexo realista, na observación e na admiración do propio traballo, dos propios logros. Pode ser que novembro sexa un mes que nos sintamos así de confortables e de seguros. Tamén é ver que vimos dunhos meses nos que, según a bibliomancia, todo se moveu, todo era correr, todo era atravesar cousas, transicionar. Eu isto sinto como un pouco máis de estabilidade, de sentarse seguro do que vamos a facer, do proxecto confirmado. Pode ser? Algo así? Venme algo así. Sí, encaixame. Que me dice por aquí, Tais? Estou influenciada, pero me dá que pode que fale da influencia masculina de adular, pero que coidado. Pero xa digo que estou a flor de pel. Sí, home, coidado hai que ter, non hai que deixarse enganar polas adulacións,
Tamén é verdade que o Cantar dos Cantares non é un libro de enganos, senón que é un libro de amor paixonal entre esposo e esposa. Iso faime sentir que as palabras son máis ben como con certo compromiso. É algo que parte do compromiso e do construir xuntos. Eu sempre sentín así o Cantar dos Cantares, tampouco me poido desprender moito desa influencia. Entón, non o sinto como algo de advertencia cara ao engano, senón de sentirse ben nesa adulación, de creelo e de sentilo e de vivilo, e que aí é onde pode brotar algo forte e interesante. Non só falo de plano amoroso, podemos interpretalo sempre noutros ámbitos da vida. Non hai que quedarse só pechados dentro de certos límites, porque senón sería... A ver, tamén podemos interpretalo no sentido máis literal. Sempre podemos ter varios niveis de interpretación destas cousas, vale? Despois ide collendoos todos e despois que quedades co que vos conveña. Como construir novos pilares? Sí, bueno, eu sinto máis como que xa están aí. É como un momento dulce de disfrutalos. Como, pois como se imagina que vas a empezar unha empresa e tes os momentos vacilantes e logo tes os momentos nos que xa está todo en marcha e xa te podes sentir seguro e ata disfrutar esa pequena ilusión e ese desexo, non porque saia ben, sen temor. Sinto un pouco así. Cambiamos. Foi interesante. Pensei que non iba a conseguir extraer nada dese fragmento de texto. Despois haberá que, sabedes, miralo pormenorizadamente. Habería que desgranar a granada. Habería que pensar, pois, eu que sei, nas ovellas e nas cabras. A mí sempre me leva a pensar tamén o ámbito máis laboral, non? Os rebaños que pastan felices, parece que está todo floreando ou dando o seu froito. Desde que por eso tamén se pode disfrutar ese momento. Así que novembro parece que non é un mes de grandes inquedanzas de momento. Imos á Ilíada. A Ilíada é un libro de guerra, entón aquí xa nos vai vir a advertencia seguramente. Aquí a temos. Vou marear un pouquiño para non saber por onde estou. A ver. Rapsodia 23 e caen xusto en xogos na honra de Patroclo. Non sei, leremos o primeiro parágrafo. Así choraban os teucros na cidade, os saqueos unha vez chegadas as naves e o Helesponto foron os seus respectivos bajeles, pero aos mirmidóns non lles permitiu Aquiles que se dispersaran e posto no medio dos belicosos compañeiros díxolles, e fala Aquileo: mirmidóns de rápidos corceis, meus compañeiros amados, non desatemos o xugo dos olípidos corceles, acerquémonos con eles aos carros e os carros a Patroclo, e chorémolo, que este é a honra que se debe aos mortos, e cando non saciamos este triste pranto, desunciremos os cabalos e aquí mismo cenaremos todos. As barbas de Aquiles acabanme de complicar un pouco a lectura, pero non pasa nada.
Así falou. Eles seguían a Aquileo en compacto grupo e choraban con frecuencia. E chorando, deron 3 voltas ao redor do cadáver cos cabalos de fermoso pelo. Tetis hallábase entre os guerreiros e excitáballes o deseo a chorar. Regadas as vaguas regadas de vaguas quedaron as areas, regadas de vaguas víanse as armaduras dos homes. Tal era o héroe, causa de fuga para os enemigos, de quen entonces padecían soidade. E o Pélida comezou entre eles o funeral, lamentou colocando as súas mans homicidas sobre o peito do amigo. Alégrate, Patroclo, aunque estés no Hades, eu vou cumplirche canto che prometín. Trouxen arrastrando o cadáver de Héctor. Que como vamos, puxose oscura a movida, eu que viña así, levaba como unha interpretación tanta de tranquilidade, e de repente puxosenos escura. Vou a tomar a nota. Canto 23. Bueno, unha das cousas que podemos interpretar de aquí, non en relación ao resto, pero sí o que por veces, aínda que nos atopemos diante de algo desagradable que non queremos, non queda máis remedio que cumplir. Aquí les fala de cumplir co prometido, que non lle vai faltar a súa palabra. Entonces podemos interpretar que hai que cumplir coas promesas que fixéramos durante o ano. Aínda que non nos guste, temos que facelo. Tamén o podemos entender porque, claro, en relación ás bibliomancias anteriores, que había tantas portas que se pichaban, tantas fiestas que se atravesaban, tantos lumes que se queimaban, tantas brasas que quedaban, pode ser que estemos a falar dun momento no que somos conscientes de que deixamos cousas atrás, somos conscientes de que están pechadas aí para sempre e non van a volver, como Patroclo do Hades. Patroclo non vai a volver. Temos que cumplir as promesas que quedaron aí, a medias, pero ese ciclo pechalo. Ditais, pode ser a influencia destes días de defuntos tamén. Sí, tamén pode ser. Estamos un pouco influenciados, pero bueno, é que tamén a Ilíada... Por que escollín a Ilíada? Non o sei. Aquí sai morte, sangre, destrucción. Pero sí, mira, sabes que ten sentido como peche. No escollido ata agora no que nos foi saindo, sigo dicindo que eu teño unha sensación moi de algo que se asenta dun momento no que todo sigue en movimento ao redor, as cousas tomaron o seu curso e podemos sentarnos xa a disfrutar como cando se senta un despois dun día de traballo, como cando o típico da ama de casa que se senta ali, buah, non parei en todo o día, pois creo que é un momento de sentarse e dicir, buah, non parei en todo o día, admirar o que tes ao redor, admirar o que se sigue movendo ao redor, e o mellor aí podes entrar ese momento de baixona e dicir, xa, pero cantas cousas deixei atrás tamén, e cantas cousas se pecharon. E igual, despois de tanto frenesí destos meses, digo, en canto a que saía na bibliomancia, despois dese frenesí, igual tamén é o momento de aproveitar e choralo.
Pode ser, ten bo sentido. É que eu con isto dos barbas ahora mesmo tiña a cabeza un pouco bloqueada porque as barbas, sabedes o que me recorda? Os barbas que eran os abades, os predicadores dos valdenses. Chamábanse así os barbas, e iban por toda Europa. Bueno, tiñan un sistema de prédica especial. Xusto antes estiven torturando un pouco a René para que me axudara a traducir unhos fragmentos sobre as valdenses que xa todos coñecedes, que é Le Champion de Dame. Entón, non sei, veño como influenciada, saenme aquí as barbas, saenme a granada da semana pasada, estou arrastrando enerxéticamente as lecturas. Di Blanco Loureiro, pois eu vou me deixar barbas largas outra vez. Pois pareceme ben, pode ser unha das cousas que tiñas que facer, e esta bibliomancia xustiña a indicar, tamén xo digo. E ti que sempre preguntas polo amor, pois xa ves, o Cantar dos Cantares, mira, é que cadra todo. O Cantar dos Cantares, cousas novas, amor paixonal, e as cousas que quedan atrás, só muerto e enterrado. Se acaso, dedicaslle unhas honras fúnebres, como Aquiles a Patroclo, e xa está. Ditais, non, o que estás arrastrando é o que te deixaches no tinteiro, que ten precisamente sentido. Que deixei no tinteiro? Dices o da granada? Sí. A ver, cadra ben co tempo, pero penso que ao mellor é un pouco forzar a maquinaria, porque se mencionen as granadas e as meixelas da amada e leve unha semana con iso aí que non falei da granada, pois a ver se vou ter que facer un programa especial sobre a granada no mes de novembro, que tamén podría ser un simbolicor. De feito, daríame para un simbolicor. Pero sí, de verdade, eu sinto isto como se tivera que se cada unha dos fragmentos que extraín fora unha lectura de cartas, eu viría isto último como un peche de todo o anterior, de todo o que viñamos arrastrando. Coa súa nostalgia, obviamente, pero un peche, pero porque o sintes, porque xa estás no momento de, bueno, a outra cousa, rematei todo o que teña que rematar, estou contenta e admiro que hai ao redor e xa poido chorar o que deixei, pero chorei con alegría. A granada é boa para a circulación porque é precursora do óxido nítrico. Interesante. Hostia, interesante co simbolismo do sangue. Todo hai que recoñecelo. Por certo, antes que cando dixen o da granada, por exemplo, unha das ideas no cristianismo é que a granada engloba, o sea, a granada sería como a imaxe da igrexa e dentro están todos os seus fillos, non? Bautizados no sangue de Cristo ou algo así. O sea, a min ás veces pareceme un pouco forzado, pero é o que se di. Entón, ata aquí a bibliomancia de novembro. Ata aquí, quero dicir, a lectura dos libros. Non vos preocupedes que agora sacamos o oráculo. Gustoume. Foi difícil, pero bueno, mellor co de outubro e as pompas. E xa vos digo, así en primeira lectura, pois estad atentos ás enerxías masculinas que teñades por aí ao redor, sobre todo xente de certa idade, non xente nova. Eu esta barba vexo aí blanca. Eu non sei por qué, ven má imaxe de barba blanca. Normalmente, cando facemos as bibliomancias,
Eu son unha persoa que pensa moito en imaxes, pero intento cinguirme só aos textos e non vos comento nunca as imaxes que me veñen, pero creo que a lectura non está completa se non vos lo digo, porque así funcionan as lecturas. Eu creo que esta barba é que casi... É que en quen pensas cando pensas en alguén con barba? Eu penso en Zeus entronizado, non? Un pouco así. Ou no arcano, como vos dixen antes, no emperador do tarot. Unha cousa así, non? Por iso sinto... Non se me vai esa imaxe da cabeza e sinto como algo moi asentado, moi cos pés na terra, disfrutando o que hai ao redor e pechando con pena de corazón, obvio, ciclos, deixando cousas atrás, pero con tranquilidade. O sea, non é unha cousa angustiosa, senón un tiña que ser. Un tiña que ser e non ten remedio. E tiña que acabar aí. É así como o sinto. Blanco Loureiro pensa en Papá Noel. Tyson e Merlín. Bueno, homes sabios todos. Merlín sobre todo. San Nicolás tamén, Papá Noel. É que claro, tamén, claro, novembro é como o mes da transición, non? Para o Nadal. Agora xa rematamos o tempo este de ánimas. Non o rematamos, realmente iniciámolo. Pero como todo o mundo se pon frenético 2 semanas antes con que ven o tempo de defuntos, chega o día de defuntos e todo remata. Pero eu sempre digo, repito e repetirei todos os anos, cada vez máis, novembro, bendito mes, comezas por ánimas e rematas por San Andrés. E San Andrés é unha das grandes peregrinacións galegas a donde se non vas de vivo, vas de morto. O sea, se hai un mes de ánimas, é o mes de novembro. Di a Moura Bella, tamén hai mulleres barbudas, certo? Certo. É máis, coa idade sempre salen as 3 barbas aquí, cando te descoidas, están aí as 3. Entonces, por iso penso en algo de sabiduría. Incluso pensando en mulleres, a máis idade, máis barbas te aparecen. É verdade, é. Entón, sigo pensando que aquí hai alguén que nos vai dar os consellos. Vale, estade atentos tamén ás mulleres. Eu sinto máis como masculino, pero as mulleres tamén. A Moura Bella. Bueno, vale, non empecedes como tema xénero. Non empecedes co tema xénero que son. Pero sí, bueno, ainda así sigo vendo sabiduría. Home, que o tema das mulleres con barba e as mulleres con barba retratadas na arte tamén moi interesante, Pero non é a primeira imaxe que se me ven á cabeza. Blanco Loureiro, é coña. Bueno, que vos parece se sacamos o oráculo de Kuan Yin? Porque xa é a maneira de... Realmente é como se pecha a lectura. Empezamos así, e xa por tradición. Proba do futuro. O meu escudo de gracia preventivo fará que as influencias obstructoras cedan e pasen ao teu lado. Busca a miña presencia dentro e as miñas bendicións darán forma ao teu futuro exterior. Aí, Kuan Yin. Vedes, é que este mes non hai oposicións.
estamos protegidos por Quan Yin. Todo vai pasar ao noso redor. Eu sigo vendo a unha persoa aquí entronizada. E todo o resto móvese ao noso redor para ben e para mal. Entonces, ben, volto a preguntar, non pensaches en adherir a Divina Comedia? É que non teño a Divina Comedia en papel. Entón, co Kindle faiseme un pouco raro. Non a teño en papel. Cos dados. Bueno, entonces aquí xa facemos bibliomancia con dados e cada vez complicamos máis. Ai. Bueno, pois agora mesmo, se queredes facer preguntas, é o vosso momento. Podedes escoller Quan Yin ou Lenormand. Ou, bueno, a ver, atrevereime con este. Cos arcanos do Radiant tamén podemos probar. Non saquei os arcanos, teño que buscalos, pero bueno. Obvio, estás evolucionando ata condensaches o das imaxes. Sí, non, pero ademais é que hoxe, estos días, en realidade, son esos días nos que me sinto un pouquiño máis conectada, como coa antena en onda. Sabes que hai momentos nos que un sinto que ten maior intuición ou que está nun estado de calma máis sosegado que lle permite entrar mellor no xogo, concentrarse máis ou chamar a inspiración máis. Pois son esos días, sobre todo porque fai días de sol, é outubro, a luz de outubro, a luz deste mes, e un pouquiño tamén a de novembro, cando hai días de sol, é unha luz moi limpia, é un dos mellores meses para facer fotografías. E queiras que non, iso a min imbueme dun espírito así como inspirado. Estes días que sempre os sentín así un pouco especial, non sei, será por andar co olor dos crisantemos ou tal, os perfumes, todo, como todo nos influencia, e como rompe un pouco a rutina, e se estás nun momento que o poidas disfrutar, non como outros anos nos que anduven eu máis correndo para todos os sitios, e ao mellor estresada, porque tamén cando a miña hora era moi de é porque faz así, e non así, e non sei, sempre era criticar, e xa non o disfrutas. Pero eu este ano, como que o disfrutei, fixen o meu ritmo, a miña calma, un día así bonito, de sol. Entonces, sabes, síntome tiña que facer hoxe a bibliomancia. Eu quería saber se é bo momento para cambiar de choio. Mandeiche unha foto por Insta. A ver, vou abrir o Insta. Eu, así, sen botar as cartas, se te estás planteando cambiar de choio, sempre é bo momento para cambiar de choio. Que estás facendo bibliomancia ti polo teu lado? Mándome unha foto dunha lenda soriana que se chama o Monte das Ánimas. Ten Becker tamén unha lenda sobre iso. E hoxe é o día de ler Don Juan Tenorio, ou de ver Don Juan Tenorio, que aínda non entendo como en España ninguén fixo unha peli decente de Don Juan Tenorio. É a de Becker, é que como poñía a lenda soriana, digo, pois, non sei.
Igual hai outra lenda parecida. Ou igual Becker se inspirou nunha lenda soriana, non sei. Verdad que non lle conozo moito a vida a Becker. Os poemas, sí. Encantábame ler os poemas de Becker cando era pequena. Sempre tiña os poemas de Becker, as rimas, e o de Antonio Machado que vos lín unha vez, sempre os tiña xuntos. Agora non sei por qué non teño as rimas comigo. A vida real é máis complicada, di Blanco Loureiro. E dille, tais, non complicámola nós. Eu estou con tais, complicámola nós. Bueno, vouche contestar co Lenormand. Vou sacar 2 cartas. E das 2 cartas digoche se sí ou se non. Eu diría que sí, porque se o tes en mente estás predisposto. Se o tes en mente, deberías estar buscando. Non vai a ser que, igual, se che presente algo interesante, eh? Mira, Blanco Loureiro, as decisións non se deberían tomar por cartas, deberíanse tomar polo que tú sintes. Ti estás te planteando iso. Se non o faz é porque non che saliu unha mellor opción. Pero imagino que no momento en que che saia, cambiarás. Ahora, o que din as cartas é que ti podes cortar iso e cambiar, moverte. Nesta orde me saíron, a gadaña e o barco, que implica movimento, traslado, non sen complicacións, que o mar xa sabedes que non sempre está calmo, vale? Pero a decisión está na túa man, ti sega o campo ou non, ti rematas con ese choio ou non. E implica movimento, claro. Eu tampouco che podo dicir se é movimento só de traballo ou un movimento que implique desplazarse para traballar noutro lugar. Tamén podería ser iso. Entonces, mira opcións non tan preto de ti. Ti mira ata onde te podes desplazar e mira opcións. Esa sería a idea. Podemos sacar un consello tan agarimoso de Quan Yin para o tema Valencia? Podemos. Blanco Loureiro, o sea, que ou me fago labrador ou mariñeiro. Bueno, tamén o podes interpretar así, sabes? Ou agro ou mar. Vexo que non te interesan moito ningunha das dúas opcións. Si, cortar e deixarse levar, para ben ou para mal. Exacto. A petición de tais, protección. Cando pasas por experiencias negativas, mantente fiel á luz pura do teu corazón. Aquí é donde vivo, dende dentro. Emitirei un campo protector ao teu redor para protexerte do dano. Estás a salvo. O agro é a terra, o lóxico o mar, son as emocións. Moi bo apunte, tais. Eu creo, sempre crin. Logo deixei de crelo. E últimamente volvo a crelo. O sea, últimamente volvo a sentir que é unha certeza. E é que moitas veces as decisións que tomamos na vida, mira, podemos razonalas, meditalas, facer listas lóxicas, argumentar e argumentar e argumentar.
Pero ao final de todo, cando chega ese momento de decir sí ou decir non, ao final de todo, o que acaba decidindo é o corazón. Se toda a argumentación te levou a estar acorde co corazón, vas a estar contento coa decisión. Despois, pode ser unha mala idea, podeche salir todo mal, podes acabar arruinado facendo todo un desastre. Sí. Sí. Pero non te vas sentir nunca tan mal nin tan arrepentido como cando tomas a decisión non tendo a mente acorde co corazón. Xa sei que hai moitas veces na vida que se toman decisións e non se pode estar acorde de corazón e mente, xa o sei, son realista. Pero sí que é verdad que ao final hai moitas decisións como, que sei, firmar un contrato, meterse a firmar unha hipoteca para unha casa, que ao final necesitan un pouco de lanzarse. E nese lanzarse, quen decide, sempre pensei que era o corazón. Un pouquiño, sabes? Sempre está aí unha luceciña no corazón. Boas noites, Aneigo. Ditais, totalmente. Pois, Aneigo, estamos no momento no que se poden facer preguntas e saco un par de cartas. Entón, se queres preguntar algo, podes. E tamén é verdade, por exemplo, cando un é máis novo, toma decisións un pouco máis impulsivamente, no sentido que non se para a pensar todo o abanico de consecuencias que podería traer. Falo e sae ben. Ou non, que hai veces que non sae ben, pero, en fin, pequenas decisións, tampouco estou aquí falando de eu que sei, de milleiros de invertir en milleiros de miles en Bitcoin, estou falando das pequenas decisións da vida. Pero un cando se fai maior, perde parte desa impulsividade. Porque claro, faste maior, xa viches máis cousas, escoitaches máis experiencias, ti tes as túas experiencias e volvémonos un pouco máis recelosos. E ás veces perdemos quedándonos aí nese medo. Estou falando como unha coach das malas. Por que non me decides que cale a boca? Melody, cala. Tais que di, e por outro bando, se tomas decisións por desamor, que é o corazón e non pola lógica, a aceptar a non conquista é o erro á inversa. Tamén. No, ao final hai que ter a lógica e o corazón un pouco de acordo. Senón, se hai unha disonancia, o arrependimento vai che vir. Saia ben ou saia mal, sempre che vai quedar aquelo que estaba xusto na discordancia. Se está todo de acordo, pois se sale mal, bueno, pois saliu mal, arrepíntome tal, pero eu creo que doi un pouco menos, ou síntese menos fonda a ferida, creo. Ahora, cando chego aos 50, arrepentireime de ter dito isto neste directo e direi, todo mentira, era todo do revés. Bueno, dudas, inquedanzas, hai cousas que non vos van deixar dormir, ou si? Vou sacar 2 cartas para min, sen que sirva de precedente. Tais di, porque cando Mel fala de apostar polo corazón, fala da paixón mesma, non de minucias circunstanciais. E me perdoas, Mel, se falo por ti é erro. Sí, eu son un pouco así. Xa vos contei unha vez
xa vos conto en todos os directos. A miña profesora de francés riñeme unha vez porque cando toca falar de gustos hai que variar os verbos, non? É dicir, j'aime, j'adore, bueno, como se diga. E eu sempre dicía j'aime, díceme, voute perdonar porque sei que eres así. Sempre dices que amas as cousas, que che encantan as cousas. Cando me encantan as cousas, encantanme de corazón. Sáltame o corazón, dame un brinco. Se non é como, meh. Xa me vedes en Facebook, sempre poño coracións. Non Hola, esto para min non é suficiente. Cando algo me gusta, o dediño así de gústame non é suficiente. Entón, é raro cando poño así, sempre poño corazóns. Veña, para finalizar, voume sacar 2 cartas a min mesma. Porque xa levamos aquí unha horiña. Puiden sacar 2 cartas para pechar a lectura, sinceramente. Bueno, pois saliron os peixes e o sacrificio. Entón, nesta orde, vos que diríades? Primeiro os peixes e logo o sacrificio. Entón, primeiro as recompensas e despois os suores fríos e as dores. Vanme dar un regalo envenenado. Vaime tocar unha herdanza que me vai traer máis problemas que alegrías. Sí, é que refreixa. Pero aí sai un señor barbudo, eh? Nada, moitas gracias por estar, moitas gracias por participar, por aportar, por dar as vosas opinións. Vémonos en próximos directos, vale? Irei avisando por as redes. Así que nada, meto a imaxe de saída, subo ya a música. Espero que teñades unos moi felices sonos e que disfrutedes moito estos días. Cada un á vosa maneira, coas vosas tradicións. Se vos disfrazades, disfrazádevos. Se comedes chuches, comedes chuches. Se facedes calabazas, se non as facedes. Se visitades cemiterios, sacade moitas fotos e fixadevos na simboloxía das lápidas.